Sen o peche no hospital do Barbanza despois de 13 días de protestas, a plataforma finaliza as concentracións logo de conseguir a reunión coa xerencia da área e a directiva do hospital. Logo de case 2 semanas de concentracións ás portas do hospital da Barbanza, días de espera e peticións ignoradas, a plataforma en defensa da sanidade pública do Barbanza conseguiu a resposta agardada. Despois de anos de diversas solicitudes de reunión coa xerencia da área sanitaria e coa dirección do centro hospitalario, por fin hai data e hora para este encontro, algo que anunciaron na tarde de onte, xusto antes da actuación de Kiko Cadaval ás portas do hospital. Hoxe contactaron con nós, primeiro telefónicamente e despois nos enviaron ao correo da plataforma unha contestación formal á última solicitude que presentamos fai 14 días, non? O día anterior a empezar o peche, na que nos convocan a unha reunión para este venres ás 4:30 na sala de xuntas, nas que vendrá o director e o xerente da área para falar do tema das listas de espera. A voceira da plataforma afirmou que hai que ver este feito como unha gran vitoria. Levamos desde 2023 con esta campaña, solo tardamos 2 anos e pico. Pero bueno, eu creo que en estos momentos o que nos interesa é que esa reunión sexa o máis productiva posible. Creo que o noso obxectivo en esa reunión é que xestionen para mellor atención, e a mellor atención é non xestionar para unha publicación que teñen obligatoriamente dunhas cousas que teñen que publicar en xuño e en decembro, olvidándose do resto, que son as revisións e as primeiras ordinarias, porque se moven con medias, non? Ante este anuncio, a Asamblea do Colectivo decidiu suspender o peche que levaba realizándose 13 días no vestíbulo do hospital como mostra de boa fe e de vontade de diálogo. O traballo continúa coa preparación da reunión deste venres. Para intentar que sea productiva, que non sea ser isto simplemente conseguimos a reunión, sino que con esa reunión consigamos que se xestionen de outra maneira, e temos que ir con propostas e contrapropostas aos que eles nos digan, ben estudiado o tema, e ese é o traballo que temos daqui a venres. Isto é unha victoria colectiva que eu, cando me entrevistaban, decía que a fortaleza do noso peche é que non éramos 10 persoas pechadas aí, sino que éramos moitas persoas facendo quendas, e iso era a nosa fortaleza, porque podíamos seguir con a nosa vida normal, con un esforzo, dedicando horas do noso tempo libre, ou do non tan libre, pero facendo un esforzo para ter unhas horas para estar aquí, pero iso tamén o que nos permitía resistir, non? Neste período de concentracións, a plataforma conseguiu máis de 1.700 firmas de apoio da veciñanza da comarca. Na reunión abordarán a cuestión das listas de espera, a dotación de recursos para o hospital e os centros de saúde da zona e o fin da precarización do persoal. Esta suspensión do peche no hospital non implica o fin das protestas nas rúas, xa que hoxe ás 7 da tarde houbo concentración ante o Centro de Saúde de Rianxo para reclamar o PAC 24 horas e reforzo en pediatría. E o venres ás 11:30 será quenda da Guiño pola falta de facultativos e ás 12 na Pobra pola apertura do PAC polas tardes en días laborables.